Amiguiños, un ano máis douvos a benvida á biblioteca. Dende hoxe, 24 de outubro, as súas portas quedarán abertas para vós. Lembrade que para realizar as viaxes máis fantásticas e inimaginables, contades coa miña casa, na que atoparedes o mellor pasaporte a eses mundos. Este ano, ademais de gozar coas miñas lecturas, teredes a oportunidade de pasalo ben en obradoiros, proxectos e actividades que xa vos irei contando. Conto coa vosa colaboración para facer deste recuncho un lugar acolledor, afable e cheo de vida no que pasedes vos momentos. Agardo as vosas frecuentes visitas. ¡Saúdos!